Situámonos agora en Ourense porque, verán, un veciño está facendo a vida imposible aos comerciantes dunhas galerías que se teñen atopado excrementos ás portas dos seus locais. Este é o estado no que aparecen case a diario as portas dos comercios das galerías do Posío, en Ourense. Restos de comida e lixo fan deste lugar un auténtico vertedoiro improvisado. Os comerciantes apuntan a un veciño, unha persoa que lles fai a vida imposible dende hai 4 anos e que acumula varias denuncias, xuizos pendentes e incluso unha orde de afastamento. E ollo, non falamos só de sucidade, trátase dunha cuestión de saúde pública, porque excrementos e ouriños tamén se acumulan nas zonas comúns. Agora este veciño conflitivo deixa ameazas con insultos por escrito e os ataques ao mobiliario xa son o pan de cada día. Cámaras de seguridade e iluminación reventadas ou escaparates cheos de graxa son a punta do iceberg dun enfrontamento que para estes comerciantes é un auténtico inferno. Catro anos, como ven, denuncian os veciños, levan así, Alba, vivindo este tormento e a situación non cambia, non? Sí, compañeira, non hai maneira de frear estes actos vandálicos, nin ordes de afastamento, nin enfrontamentos xudiciais. Ana, moi bo día, estamos a falar de 4 anos. Como se consigue aguantar? Pois con demasiada paciencia, creo eu, e intentando non perder os nervios, porque date conta que nós levamos moito tempo que cada día, cando chegamos pola mañá, non sabemos que nos vamos encontrar ao abrir as persianas, cando supuestamente de noite, cando as pechamos, as galerías quedan en condicións. E quitándonos moito tempo de reparar pechaduras, de intentar minimizar desperfectos, aguantando como podedes. Juan, e que é o que vos atopades aquí cada día? Porque estamos a falar incluso, pois eso, de sprays ata de excrementos nas portas. Topámonos de todo, desde caca de perro, plátanos, yogures, mayonesa, todo o que te podas imaginar. Por épocas isto é un desastre. Entonces hasta temos problemas de que cualquier persona, porque non é a primeira que resbala, o mellor, pois eso, nun yogur, nunha mayonesa, cualquier día vai ao suelo, temos un accidente, e encima quen temos que cotizar somos nós. Estamos a falar incluso tamén de notas ameazantes, non? Sí, bueno, pois a veces hasta nos poñen cousas que, como dizo outro, que si o coche que conduces, que si de onde sacas os cuartos, é unha cousa e outra. Creo que, bueno, cada un traballamos o que podemos e no noso, nada máis. Manolo, ti eres o presidente da comunidade de veciños, estamos a falar xa incluso de ata medo de poder estar por aquí, non? Sí, porque está todo sucio, tiran huevos nas persianas, o baño está atascado ali ao fondo, ahora o que costa limpiar todo isto, entonces queremos civismo, e o que non lle fagas aos demais, pois o que non lle fagas, queres que che fagan a ti, pois non facerlle aos demais, non? Ter unha convivencia adecuada e respetándonos, non? Entre todos. É que incluso, Ana, sabedes quen é, tedes postas denuncias, pero nin así. Non, incluso na última denuncia concederon unha orden de afastamento da zapatería do local, foi a semana anterior, e o luns seguinte volvemos a encontrar todo cheo de basura na entrada. Pois xa vedes, compañeiros, que a situación é límite, aquí non poden máis, están fartos de todos esos actos vandálicos que sufren día tras día.